A Asociación Pon un San Cosmeiro presentou en Noia o cartel e as novidades da Festa do San Cosmeiro 2026. A nova directiva busca consolidar a cita como un referente cultural para toda a comarca. A Festa do San Cosmeiro 2026 celebrarase o vindeiro 27 de xuño en Noia cun programa que combinará tradición, música e actividades culturais arredor dunha das celebracións máis singulares da comarca. Durante a presentación da cita cultural, a concelleira Chelo Martínez destacou a renovación da directiva e o compromiso do Concello co impulso desta celebración tradicional. A edil puxo en valor a implicación veciñal na defensa da cultura popular e das tradicións propias. Desde o Concello de Noia apoiamos totalmente esta actividade, queremos decirlle que estamos á súa disposición para o que necesiten, que teñan unha edición moi alegre, divertida e con a cultura presente. Pola súa banda, a presidenta da asociación, Paula Enríquez, explicou que a entidade traballa durante todo o ano con obradoiros, foliadas e distintas actividades culturais para fortalecer a festa e manter viva a tradición do San Cosmeiro. Propoñémonos uns obxectivos, non solamente neste próximo 27 de xuño, sino ao longo de todo o ano, formando e informando ás persoas para que participen dun xeito activo. A nova directiva aposta por converter esta celebración nun punto de encontro para toda a comarca, facendo medrar unha festa que busca implicar cada vez a máis xente. O 27 de xuño haberá un montón de actividades relacionadas ca tradición, ca música, co baile, onde os protagonistas, sen dúbida, vai a ser o pobo. Vai a ser, neste caso, a vila de Noia e toda a xente que se queira chegar. Segundo explica o diseñador Guille Outes, o cartel desta edición está inspirado nunha canción composta por Juan Parga, que será presentada o propio día da festa e que reivindica o San Cosmeiro como símbolo de unión entre povos e xeracións. Este cartel pon en contexto o momento actual da asociación e, ademais, fala un pouco da historia do San Cosmeiro, de Carmen Barcia, e a miña relación ca asociación, como empezou a través de Juan, un músico que, como podemos ver aquí, está representado o acordeón e algunhas cousas musicales que me conectan con el. Unha celebración que pouco a pouco se vai asentando na vila noiesa.